compromiso ético. O humanista e científico Salvatore Puleta realizou o 7 de xaneiro de 1989 en Florencia, a capital do humanismo histórico, unha homenaxe a Galileo Galilei, Giordano Bruno e outros precursores da ciencia de hoxe. Naquela ocasión, fíxose manifesto un compromiso entre os asistentes, o de loitar decididamente para que o avance da ciencia se puxese ao servizo do ser humano. Daquel evento surdiu a iniciativa en Un Mundo Sen Guerras de realizar unha acción que evocase e definise ese compromiso aos interesados. Creouse o compromiso ético e fíxose un acto na Universidade de Educación a Distancia de Madrid na que catedráticos, profesores e estudantes o realizaron en 10 idiomas. Estamos nun mundo no que algunhas persoas están dispostas a vender o seu coñecemento e saber para calquera finalidade e a calquera prezo. Estas persoas cubriron o noso planeta de máquinas de morte. Outras usaron o propio enxeño para inventar novos medios a fin de manipular, emudecer e adormecer a conciencia da xente e dos povos. Tamén están os homes e mulleres que utilizaron a ciencia e o coñecemento para aliviar a fatiga e a fame, a dor e o sufrimento da humanidade, para arrincar a mordaza da boca dos oprimidos e oprimidas, para darlles voz e confianza. Hoxe, nos albores do terceiro milenio de Occidente, a supervivencia de toda a especie humana está en perigo. E sobre a Terra, a nosa casa común, ameaza o pesadelo da catástrofe ecolóxica e da catombe nuclear. Aquí, pedimos a todos os científicos e científicas, investigadores e investigadoras, profesionais, educadores e educadoras do mundo, que utilicen os seus coñecementos para exclusivo beneficio da humanidade e da natureza. E aquí di asistentes e lector, non sei o que se define como Sigue tú. que repitan eles. Pois tedes que repetir isto que vos dicir. Comprométome fronte aos meus amigos e amigas, profesores, profesoras, familiares, compañeiros e compañeiras, a non utilizar, e vos repetides comprométome, porque senón todo isto é vale. Comprométome fronte aos meus amigos e amigas, profesores, profesoras, familiares, compañeiros e compañeiras, a non utilizaren de xamais na miña vida os coñecementos recibidos e as aprendizaxes futuras para oprimir a seres humanos, senón, polo contrario, aplicalos para a súa liberación. Comprométome! Comprométome a traballar para a eliminación da dor física e do sufrimento mental. Comprométome! Comprométome a impulsar a liberdade de pensamento e da aprendizaxe e a aprendizaxe da práctica da non violencia. Tratar os demais persoas como me gustaría que me tratasen. Comprométome! O bo coñecemento leva a xustiza, o bo coñecemento evita a confrontación, o bo coñecemento leva ao diálogo e a reconciliación. Facemos un chamamento desde aquí a todas as universidades, centros de investigación, institutos e colexios para que se institúa este compromiso ético, análogo ao que Hipócrates creou para os médicos, a fin de lograr que o coñecemento se utilice para vencer a dor e o sufrimento, para humanizar a Terra.